É momento de falar de fútbol, dese fútbol de elite, das ligas EA Sports en Hypermotion, que soa así moi rimbombante, a de primeira e segunda división de todavía. Con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro facemos a nosa tertulia de todos os luns, todo fútbol. Que tal, Fernandos? Bos días aos dous. Moi bo día, moi ben. Hola, bo día. Bueno, empezamos polo máis próximo e logo nos vamos a ese clásico. Empezamos polo partido do Deportivo da Coruña, que onte casi perde frente ao Valladolid, un dos equipos mellor plantados que eu lembro en Riazor nos últimos meses, e que non sei como aínda o Deportivo recuperou un puntiño. Que vos pareceu a vos ese partido e o momento do Depor, que leva 5 xornadas consecutivas sin gañar, todo un aspirante, en teoría, ao ascenso? Empezamos polo máis veterán, se vos parece. Fernando Blanco, que te pareceu o partido? Pois, bueno, a verdade é que o equipo está ahora mismo, se antes non nos parecía, penso que ahora que xa con 5 partidos sin gañar, está nun bache, non? Entonces, sí que é verdade que o Real Valladolid, a pesar de que o técnico estaba na corda floxa, ten un gran equipazo, lle plantou cara ao Deportivo, incluso en inferioridade tanto tempo, foi capaz de non gañar o partido de casualidade gracias a ese penalti a última hora que agarraron ali ao dianteiro, pero se non o partido o levaba de cara, Fernando Sampedro, que te pareceu? Pois sí, máis ou menos o mismo. O Valladolid plantouse en Riazor moi seguro de si mesmo, non? Non estaba máis ou menos, e tiña creo que un punto menos que o Deportivo antes de empezar o partido de onte. Sí, que, bueno, estaba aí, había dudas sobre este adestrador, que Almada, que a ver que pasaba con él, pero contra todo o pronóstico, pois apareceu en Riazor un equipo que con feituras de primeira división, incluso, non só por certos nomes, bueno, Latasa, Marcos André, Peter Federico, non só por nomes, sino por o conxunto en sí, non? Xa dende os primeiros momentos eu dixen, aquí hoxe o Deportivo vai pasar mal. É que o Deportivo se veía moi atascado, moi incapaz de superar líneas, de chegar. De feito, cantas veces, bueno, na primeira parte non tirou a porta, e na segunda, que recorde, non sei se foi unha ou dúas, contando o penalti, que logo, bueno, se foi, non foi, vale, se pode discutir, pero bueno, o Valladolid lle faltou un pouco de máis de pegada e de sorte, e que senón hubera podido levar o partido, pero de calle, sin problema ningún. A ver, é que eu o que notei é que o Valladolid tampouco fixo ocasións, porque realmente o gol único que tivo a esa gol por ese fallo que para min, bueno, moi cuestionable, non, de Dani Barcia, que o penalti foi penalti, evidentemente, non? Sí. Non vin que o Valladolid tampouco creara ocasións excesivas, o que pasa que o Depor menos. Claro, o Valladolid sí que non tuvo aí ocasións clarísimas, pero sí chegou moitísimo máis. Logo, pois eso, lle faltou definición. Logo se autoexpulsou, digamos, Marcos André, e a verdade é que, home, non foi moito tempo, pero non o notaron en absoluto. Aí era cando eses minutos o Deportivo podía dar un paso adiante e non o dou. Entón, non sei, este bache desta costa arriba que se lle presentaba este mes de outubro o Deportivo a suspendeu, fixo, valga a redundancia, pois efectivamente moi costa arriba, pasou de estar líder a estar xa fora dos postos de promoción incluso. Igual unha vez máis non era oro todo o que relucía, e igual o Deportivo non ten un equipo tan bo como se pensa, Fernando Blanco, estás de acordo con eso precisamente? Sí, a verdad que, como decía, tiña un gran rival enfrente, que a mí me sorprendía cando vin o equipo, vamos, había visto outro día contra Sporting, pero contra Sporting de Xixón, pero que aquí me causou unha grata impresión. O Valladolid ten
ten un equipazo, me extrañaba como iba aí abaixo. Ahora, sí que é verdad que no partido foi prácticamente superior en todo, o sea, ti ves as estadísticas no partido e o Deportivo fixo 10 remates por 15 do Valladolid, en directos a portería fixo 5 por 4 Deportivo, en córners tamén lle ganou, o sea, en pases igual, o sea, foi moi superior, logo o tempo todo que xogou en inferioridade, que eso hai que ter en conta, así que foi un penalti absurdo de Barcia, que lle costou a él tamén ser relevado, porque penso que lle perdonou a segunda tarxeta ali nunha entrada que fixo sin sentido, porque xa estaba un pouco desesperado a altura dos banquillos, que igual se había expulsado, e daí o cambio por Arnau, porque a partir do penalti se descentrou un pouco Jeremai, pero o Valladolid foi un equipazo, porque non lle deixou atacar como o Deportivo está acostumbrado. Logo, quizáis o tema este do lateral, está o Deportivo fastidiando moito a lesión de Escudero e de Chimo, meter aí a Mella tan atrás, o xogar cos tres centrales con Novi, Loureiro e despois con Barcia, depois cambiado por Arnau. A verdad que o maniatou o Valladolid non os deixaba salir de aí da cueva. Gracias que ao final, como digo, ese penalti que tamén foi unha tontería de agarralo polo brazo nos minutos finais, pero se non o Deportivo, vamos, non ganaba o punto ese nin de broma, ¿no? O sea, de que fixo os cambios Almeida e salían os xogadores e parecía que ainda eran mellores. O sea, o equipo en ningún momento se replegou. Sí que despois, cando veu que estaba en inferioridade, pero ainda tuvo outra ocasión con 10 que colleron unha contra que non foi gol de milagro. O sea que a verdad que o Valladolid xogou moi ben e sirve un pouco a este Deportivo tamén para saber onde está, non? Sí que é verdad que nas primeiras xornadas, eu o primeiro, me fixen moitas ilusións, pero ahora estamos vendo que non era tanto. Sí que falábamos que había unha montaña, unha etapa de montaña por facer o símil co ciclismo, que ahora lle ven quizá unha etapa llana, con uns rivais non tan fortes como estos, pero está claro que ten que traballar moito Hidalgo e reformar, porque ayer incluso a intensidade que lle meteu o Valladolid, se ti tes un árbitro que máis ou menos consinta un pouco o xogo forte, a veces incluso rayando coa línea do límite do reglamento, pero que o Deportivo parece que estaba xogando fora da casa, o sea, iban aos duelos e gañaba sempre o Valladolid, o sea, eles entraban forte, ten xente con técnica e con moita planta, entón a mí me chamaba moita atención incluso nos corners que Soriano fora a cubrir me parece que era Marcos Andreu ou non sei se era Yuri, que Yuri mide un 90, e digo, pero como pode estar Soriano con un 90 se Soriano mide un 65? Hai cousas que a veces non te explicas, ¿no? Entón, bueno, había moita superioridade, verdad que lle deu un repaso do minuto 1 ao 90. E que acabas de mencionar un tema, volo plantes os dous, calquera dos dous, e que tamén antes, pois, San Pedro, digamos que insinuaba, é dicir, primeiro, acabas de dicir ti, medio campo, e que en medio campo Soriano non gaña ningún duelo, pero é que tampouco os gaña Villares. Onte non houbo medio campo, polo menos en defensa, non se recuperaron balóns. O Deportivo hai anos, eu veño denunciando, entre comillas, que non ten un mediocampista como era, por exemplo, Edu Expósito, un tío capaz de meterte un pase. Meteu dous Soriano ao principio do partido, dos pases así longos en profundidade, pero aí se quedou a cousa. E a iso lle falla o Depor. Outra cousa que vexo eu é que como están de brazos caídos, están impotentes, isto é que non teñen calidade, que o adestrador lle falta meterlles intensidade, que a pediu despois, ou é que simplemente están nun bache de confianza? máis ben pode ser eso. E logo que, a ver, o Depor, se facemos así un balance cos nomes mencionados, Villares, Soriano, Jeremai, Mella, sí, é un equipo de jugones, pero que nos duelos físicos que se levan tanto na segunda división,
un equipo que non... Igual este mesmo Deportivo, xogando a día de hoxe, en primeira división sí tería posibilidades de manterse con solvencia. Por qué? Porque é un equipo de jugones, imos decirlo así, non? Pero non é un equipo que destaque polo físico, como ben comentabades, que o Valladolid se levaba todos os duelos. Entón, xente con calidade, digo estes 4, porque son quizá dos máis menudiños, non? Pero en segunda división, que tes que ir a cada balón como se fora o último, te encontras xente que igual non é moi técnica, pero que é peleona ata o minuto 95, pois... igual entre o adestrador e os propios xogadores e o director técnico é necesario equilibrar máis as plantillas. Bueno, o Deportivo lle coincide agora esta xeración así, que sí, que son bons, xente boa, con calidade, pero que igual non sirven para competir con mastodontes, non? Non sei, é unha pequena reflexión. Eu vexo por aí, Fernando Blanco, ti como ves? Por aí andan tamén un poquinho os tiros, parte da culpa do que pasa tamén vai por aí. O Deportivo ten calidad, eso non se pode negar este ano, pero sí que falta veteranía, esa veteranía que Stoikov podía aportar que non aporta, falta José Ángel o mellor no medio campo para equilibrar, non? De Stoikov foi un auténtico desastre, aparte que se lleve totalmente desubicado. Ese home é dianteiro tanque, non é extremo. É que bueno. Eso que estaba comentando Fernando tamén, que o equipo, bueno, cando se fixeron os fichajes, eu creo que tamén o comentamos aquí na emisora en Radio Culleredo, de que se presentaba un bon equipo, que parecía que esta vez que sí se había acertado cos fichajes, pero que pasa? Que cando te enfrentas á realidade, e despois de haber gañado as primeiras jornadas, pois claro, te encontras con que tes un medio campo, como decía él, que tes aí a Soriano, a Villares, que non dan sujetado ante un medio campo con xente tan experimentada como o mismo Peter, que ven da canteira do Real Madrid, Yuri, con grandes xogadores, e con Guille Bueno, que estuvo aquí, pero que, bueno, que son xogadores que xa veñen de xogar en outra liga, Alemania, e o medio campo do Depor, pois bueno, dá moitos bandazos, o sea, sale Stoico de titular, era o que decías ti, que Stoico está cambiado totalmente. Eu hasta ahora, nos partidos que leva Stoico, é que non lle vin demostrar nada, nin pagaron a cláusula polo fichaje. O sea, a min o único fichaje que hasta ahora me está causando un pouco de sensación e que sí que acertaron foi Loureiro, porque, bueno, é todo punto honor, defende ben, ataca cando pode. Quizás para min ayer hai que decir tamén por parte de Hidalgo que se equivoca, ¿no? O sea, cando ti estás en superioridade, estás volcados sobre a portería contraria, que estaban defendendo moi ben por parte do Valladolid, replegados con dúas líneas ali de 4, pero sin embargo non lle podes dar amplitud do campo a Loureiro, porque Loureiro é un gran defensor e pode ser un bon rematador se o tes ali pos cornes o balón parado, pero non lle podes dar a él a banda toda a dereita para que el procure centrar, cando eso non é o forte del, é probadero que non sei se centraría unha vez. Aí tes que dar a banda a mella, unha bella e o tallere máis, e a través de conducións polas bandas tratar de centrar cando están no campo. Tes a Mulatieri e tes a Zaca arriba e hai incorporación de Loureiro, pero non lle podes dar a Loureiro a banda que cando chegaba ali o banderín de córner o único que facía era dar o balón para atrás, porque ten moitas virtudes, pero esa non é a del, el non é capaz de irse dun contra un e de centrar. Entonces, penso que aí se equivocou, salían os dous técnicos, Hidalgo o segundo cada 3 minutos, pero non entendín como non se deron conta dese error que estaban cometendo. E agora como vedes, porque temos, estamos na xornada, se o digo ben, lévanse 11 xornadas, queda moita liga, evidentemente, pero o Deportivo este ano, aínda que digan que non, sí que se plantexaba o objetivo do ascenso directo, ademais, estou seguro que non estaban pensando cando ficharon no playoff solamente, e, agora a realidade fai pensarnos que mellor vai ser máis duro do que eles pensaban. Un partido contra o colista, o Zaragoza, que tal como vai o Depor, lo mismo
mesmo facemos que fagan o partido do ano e nos meten 4. Ademais vai ser o domingo ás 9 da noite. Como vedes? Bueno, moi frío. Sí. Eso seguro. Non vai ser doado. Tamén, mira, faltaba, que non nos acordamos de mencionar, faltaba Luis Micruz, outro jugón, pero tamén pequeniño. Pero que tamén xoga por os sitios que non son o del. Sí, a veces tamén, sí. Me parece a mí. Pero bueno, non hai que tirar a toalla, nin moito menos, queda moita liga, a segunda división é super igualada, e bueno, pois nin hai nada, ni aínda que se fora de líder agora mesmo que o Depor estivera cos mesmos puntos do Racing de Santander, non tería nada ganado, nin estando como está ten nada perdido. Así que hai que seguir e bueno, pois igual dentro dun mes volve a estar de líder ou está en postos de descenso. É que mira, se lle pode aplicar ao Zaragoza, que é o próximo rival, que está en crisis profunda, colista, bueno, teméndose o peor na cidade do Ebro. Bueno, pois, quen che di a ti que o Zaragoza ao final non acaba estendendo? Non, seguro que esta fin de semana nos gana a nos. Xa digo Calquer momento desperta. Sí, que é verdade que decíamos antes de que hasta ahora, pues bueno, lle tocaron rivais que casi seguro que se van a estar xogando o ascenso, pois como pode ser o Burgos, o Sporting, o mismo Granada, e agora pues lo hemos visto co Almería e o Valladolid, que son equipos. Entonces, bueno, espero que ahora, si non son capaces de gañar en Zaragoza, un equipo que vai de pecha cancelas, que leva en 11 xornadas na casa meteu solamente 2 goles, pois bueno, se non gaña ali, entón sí que xa ten que replantearse o futuro do Deportivo. Non o digas en alto, non o digas tan alto, por favor, Fernando, non o digas tan alto. Ahora o equipo, a verse xa fora de os postos de promoción e do playoff, pues bueno, me imagino que terán que apretar e que sepan que non son tan bons como mellor pensaron ao principio. Entonces, pues bueno, ten que empezar aí a racha, ¿no?, para gañar. Non pedimos dimisións polo de agora, non? De momento non. Bueno, dame unha xornada máis. A ver que pasa en Zaragoza. Bueno, temos que falar do tema candente. Onte, Real Madrid 2, Barça 1. Eu decía pola mañá ao presentar o programa, antes de falar con vos, que a mí me parece que o resultado foi xusto onte, que o Madrid saliu máis enchufado, e que o Barça, a mí non me pareceu o Barça de sempre. En algún momentiño aí, por medio despois de meter o gol do empate, pero o derbi de onte creo que o Madrid o gañou ben. Vos que pensades? Empezamos de novo polo veterán, por Fernando, por Blanco. Home, eu penso que sí. Quizás o partido para min empezou moi quente, por aquelo de que eu esperaba ver un partido, pois, bueno, máis pois como un clásico de sempre, con o fútbol, esa rivalidade que ten que seguir existindo, pero penso que as declaracións de Lamil en ese programa que saleu, que si lle roubaban, que rouban sempre, penso que perjudicou moito. O ambiente estaba xa moi caldeado, saleron os dous equipos xa con chispas, e penso que eso perjudicou moito o espectáculo, no? O equipo, pois bueno, hasta que meteu Mbappé, se estaba vendo un partido ben, depois incluso co empate, pero despois xa empezaron as patadas, as peleas, os malos gestos, hasta incluso a salida do cambio de Vinicius, que nin lle dea man ao delegado, nin ao llevarse para o vestuario correndo. O sea, é un exemplo aparte malísimo, xa para os chavales e para todo o espectáculo, ¿no? Independientemente de eso, penso que un partido con un resultado igualado, haber parado ese penalti tamén, pues bueno, lle deu certo aliciente ao partido, pero penso que ganou ben o Madrid, pero para min sobrou todo o espectáculo que hubo alrededor, ¿no? Sobre todo o final, sí. Bueno, Fernando Sampedro, que te pareceu? Ti encantado, claro. Sí, encantado. Mira... bueno, pero me decías pola mañá, bueno, a ver, non? A ver, cóntame. Sí, igual o que vos vou comentar non é o que se espera dun madridista,
Pero bueno, non teño que justificarme porque é o que penso é o que vin. Fora de calquer exceso de triunfalismo do que podemos pecar algún día, os madridistas, eu tamén, por suposto, pero non é o caso de onte. E me explico. E o Madrid saliu moi ben nos primeiros minutos. O que pasa é que, bueno, si é certo, é que non é chorar, é que hai que decirlo así. O do VAR, o dos árbitros, é que de verdad, é que hai que facelo mirar. Hai que facelo mirar porque non se pode pitar un fora de xogo por unha uña, literal, é que por unha uña non se pode pitar. Non se pode, o árbitro decide que é penalti, e logo Javier Iglesias Villanueva, que espero que nos oiga, porque é antimadridista declarado, vive aquí en Arteixo, que non me importa ter un careo cara a cara con el cando queira. Non, seguro que non te importa, eso xa sei eu. Non, claro que non me importa, pero é que o dese home xa é que xa son varios anos, tanto seu pai como a ele, non me quero quentar máis o debido. Como o pai, o irmán. O irmán, bueno, o familiar, xa non sei. Se cairou, xa está. É que tanto monta tanto. Fran, invítaos a calquera dos dous. Teléfono de aludidos, como en Telecinco. A este programa. Bueno, en fin. Fora de todas esas decisións coas que, bueno, eu non estou de acordo, haberá quen está de acordo, vale, haberá quen di que está moi ben, empezando por eles mesmos, perfecto, eso é o bonito, que discrepemos. O que non me gustou máis a lo deso, eso quitou o Madrid do partido, empezou a distancialo, e empezou a entrar no xogo que propuso o Barça. E que xogo propuso o Barça? Sendo consciente das súas baixas, que tampouco considero que sexan tan importantes as baixas que tiña onte, pero bueno, en fin, eles consideran que sí, vale, estupendo. Que era decididamente destruir, vale. Eso levou o Madrid, que xa non é tampouco un dechado de virtudes a día de hoxe, a distanciarse cada vez máis do partido, a cabrearse cada vez máis, a frustrarse. Bueno, chegan os goles, logo un fallo grosero de Arda Güler, que propicia o gol do Barça. Bueno, chegamos á segunda parte, xa 2-1, se lle pita un penalti, vamos, é que se non se pita eso, pois xa apaga e vámonos, pero aínda así o dubidaron, vale. E a partir desde aí pois empezan as disputas, non? Con Lamine Yamal ao frente, bueno, xogador sobrevalorado onde os haxa. Eu sempre dixen, mira, non o comentei aquí, pero creo, nunca, pero si levo os 2 anos dicindo que non me parece que Lamine Yamal sexa pa tanto, o sea, comparando co anterior perla que tivo Barça, que foi Ansu Fati, Ansu Fati nos seus 2 primeiros anos antes de que as lesións lle fastidiaran a carreira, me parecía moitísimo mellor xogador que o que demostrou Lamine Yamal ata agora, non? Pero bueno, eso, aí entramos nas opinións, vale, ok. E que Lamine Yamal non ten gol. Ansu Fati sí tiña gol, e sigue sendo un xogador que ten gol, aí está que casi vai pichichi na Liga de Francia, vale. Bueno, pois con o niño, o novo Neymarciño, como lle queríades chamar, porque vai ter unha carreira similar, non por calidade, de feito, eu penso que Lamine Yamal incluso é mellor que Neymar, pero bueno, que Neymar nunca me gustou. Sempre dixen que me parecía un grandísimo xogador de fútbol sala. Vale. Empezaron as disputas, e o que... Mira, por un día, eu que non son un defensor de Vinicius, ni moitísimo menos, onte non era o día para cambiálo, porque estaba xogando ben, do centro do segundo gol, se iba, estaba desbordando, regateando, lle salían ben as cousas, non era o día para cambiálo. Si era o día para cambiar a Mbappé, non se pode fallar un penalti, nunca, pero menos nun clásico, un partido decisivo.
que sí que foi un paradón dese porteiro que fuma, vale, pois, pero non se pode. Non é tolerable que nestas élites nos partidos decisivos ese tipo de errores groseiros como o de Güler. Pois o gol que mete na primeira parte mete un gol que lle anulan é un auténtico golazo, pero golazo, claro, por unha uña, claro que pero sí. é un golazo, Que sí, claro que o é, por suposto, pero a mí me parece un jugadorazo Mbappé. Non sei pero que bueno, a mí o señor D'Arteixo. Bueno, entón, o que non me gustou é que, sobre todo na segunda parte, dito así en prata, pois que o Madrid parecía o Getafe, intentando perder tempo e destruindo o xogo tamén. Entrou o trapo da non proposta dos culés, non? O sea, en lugar de facer de facer o Madrid o seu xogo, lle pudo haber metido unha goleada, VAR mediante, ou vera sucedido, xa digo, VAR mediante, e por xogo, se non empeza coas tonterías, sí, hubiera podido gañar 4-5-1, porque o rival pois non estaba para alegría. Era o momento de humillalo, porque os madridistas non nos basta cos 3 puntos, nin con querer ganar, e aquí sí entra o forofismo. Somos conscientes. Exacto, aquí sí entra o forofismo. Somos conscientes que non vos basta, somos conscientes. No, hai que humillar. O sea, humillar o Salamanca nos dá o mismo. Claro, pero o terno rival sí, ¿no? O Atlético de Madrid, o Bilbao, o Valencia, pois, sobre todo os equipos que nos caen mal, ¿no? Oxe, me tedes que permitir ser un pouco menos... Máis forofo, ¿no? Sí. Oxe, sí. Claro. Bueno, pois, eso é o que non me gustou do Madrid. Si me gustan as tanganas, son o primeiro que non rechazo. Non son un bo exemplo, claro que non, pero bueno, son divertidas de ver. Que queredes que vos diga? E a vos tamén vos parecen divertidas? A mí non me gustan nada. A mí nin de unha ni de outra. Non é un bo exemplo eso para o fútbol. Non, claro que non. Pero como espectáculo e entretenimento é divertido. Sí ou non? A mí me dá pena. O árbitro aparte moi mal, non supo parar ese xogo brusco. Non que o diga se os colexiados que están agora en todas as televisións todo, pois o puxeron a parir, dicindo que bueno, que ya había habido grande ese partido a Soto Grande. Sí que lle veu grande, sí. Tenía que pararlo antes, verdad, Fernando? Pois, sí, vale. Non vou entrar neso, porque como considero que non hai árbitro bon. No, pero decía tamén a Blanco, es que tiña que ter parado antes. Sí, claro. Sí, Fernando, estabas por aí, non? Sí, no, digo que quizás, bueno, a mellor non quiso sacar tarjeta, non quería que se lle fora o partido, porque, bueno, sí que lle sacou 4 aos xogadores do Real Madrid, pero, sin embargo, no Barça, me parece que tarxeta solamente sacou a Fermín, creo. E, pois, bueno, a expulsión de Pedri xa no final, ¿no? Expulsou a Pedri, que é o que menos fai. O sea, o que menos fai para que o expulsen, porque anda que non hai túzaros. Bueno, pero as dúas tarxetas de Pedri onte foron totalmente lóxicas, Sí, que sí, pero bueno, porque xa estaba desquiciado, porque se sacan porque Pedri, si fora outro xogador, ou, eu sei, Araujo, outro calquera, o defensa, pero no caso de Pedri non é un tío tampouco que vaya a dar leña, non vai, normalmente non, pero bueno, é así, se nos vai o tempo. Bueno, derbi un pouquiño onte, bueno, xusto, eu penso que o Madrid gañou xustamente, coincidides vos. Bueno, a San Pedro xa non lle pregunto, non? Sí, en conclusión, xusta victoria, sí, pero sin aspavientos, sin triunfalismos, bueno, si che digo a verdad e me pides que resuma nunha frase, con máis pena que gloria, Blanco... San Pedro lle parece corto e que quería máis tan gana porque ten medo que logo no Nou Camp, cando xoguen xa ali no Campo Novo, que en lugar de 2-1 se antes un e perda polo golaveraxe. Eso tamén, quería ayer 5-1.
Eso máis ben, Claro. ese tipo de contas as vai ter que facer o Depor obrigatoriamente pola marcha que leva. Pero estes dous equipos, Madrid e Barça, Barça e Madrid, ao final, como gañan o resto, teñen que ter a súa propia guerra, que entre eles, que son os que se van a dilucidar o título e punto. O Depor sí que ten que facer máis contas de goles a veraxes e todas esas cosas. Me dá a mi impresión, de todos modos. Bueno, ahora, cuidado que o Madrid xa é máis líder, está a 5 puntos de... Sí. No Barça, cuidado. Sí. Non te preocupes, non vos preocupedes que xa lle entrará a Páxara tamén ao Madrid, Bueno, non sei. É máis pronto que tarde, porque eu non acabo de ver o señor Xavi Alonso, que non o acabo de ver. Lle faltan, falando en prata, lle faltan pelotas. Bueno, eu, para rematar, digamos, porque se nos va o tempo, digo, a min, Xavi Alonso ata agora conseguiu unha cousa, parar a sangría de 4 enfrentamentos consecutivos de derrota do Madrid frente ao Barça. Sí, é o primeiro entrenador do Madrid en 16 anos que gana o primeiro clásico que xoga. Por eso. Pero vale, ok, moi ben. Sigamos. Bueno, Fernando, algo máis que decir? Pois non, nada máis, vamos a esperar o partido do Zaragoza e o próximo do Madrid. Contra Valencia, me parece que é. Sí, contra Valencia, sí. Tampouco fácil. O Barça xoga contra o Elche, que está aí na parte media alta da clasificación. A ver que pasa. O equipo revelación da Liga xunto co Español. Pois tranquilamente. A ver que pasa esta fin de semana. Bueno, hai emoción na Liga. Gracias aos dous por ter esa paciencia de estar con nos todos os luns aquí en Radio Culleredo. Gracias. Nada, de verdade. Un placer como sempre. E a mellorar esas voces, a mellorar esa garganta, Blanco, que estamos así un poquinho... Non sei se será moi doado que ven mal tempo. Sí, a ver que pasa. Habrá que tomar auga con limón e miel. Se farei caso. Un saúdo aos dous. Chao.